As reivindicacións das familias do Colexio Rosalía de Castro de Carril chegaron ao Pleno de Vilagarcía. A través dunha moción do Grupo Socialista, expuxeron á Corporación a súa petición de que se desdobre a saturada aula de sexto de infantil. Trátase dun grupo de 23 alumnos, onde seis deles, seis, presentan necesidades educativas especiais. Estamos dentro da ratio por alumno, xa que se dicta que será dun máximo de 25 por aula, cun 10% reservado para matrículas excepcionais, neste caso necesidades especiais. As familias critican a Xunta por non atender as súas peticións. Por que se permite desde a Consellería unha ensinanza con deficiencias? O voceiro do BNG como profesional do sector mantivo unha reunión co xefe territorial de educación. Desvelou que o goberno galego si está disposto a facer ese desdobre, pero non a incrementar o persoal. Que non iban a poñer ningún impedimento desdobre. Claro, iso xa collín con moitas reservas. A coletilla é que non impedirá ningún desdobre se non implica máis recursos humanos, que é o que vostedes tamén están a demandar, evidentemente. Unha solución que para as familias supón seguir na loita exixindo que o centro conte tamén co persoal especializado que precisa. Si se fai o desdobramento, como el di, sin recursos humanos, sin docentes, pois seguiremos na loita. Verános na Consellería. Pola súa banda, o PP se meterse na cuestión do persoal confirmaba tamén que o desdobre estaba autorizado pola Xunta. A día de hoy puedo deciros que el centro ya tiene autorización para realizar el desdobre, decisión adoptada por todos los técnicos implicados, equipo directivo del centro, comisión de orientación e inspección. La decisión está tomada en base a criterios única e exclusivamente técnicos e non políticos. Pola súa banda, o Grupo Socialista, que levou a pleno esta cuestión, aproveitou para poñer en valor a capacidade de mobilización dos pais e nais, algo co que tamén coincide Esquerda Unida. Enhoraboa aos pais e nais. É unha reunión, dixes vos, que dependía de vos, e que si vos facíades forza, facíades presión, pois probablemente iba a gañar esta loita. Non son cuestións técnicas, son decisións políticas de destinar máis recursos. Os vosos fillos teñen moita sorte, porque teñen un colectivo de pais que é capaz de mobilizarse para pedir o que é xusto. Pero a máis de ter moita sorte, tamén teñen un pouco de mala sorte, porque nun país normal, nunha cidade normal, non sería necesario que se tuvieran que mobilizar os pais para que se cumpla a lei. A moción acabou saindo adiante por unanimidade.